Apple Night, a xira europea de Jennifer López, arrancará en Pontevedra. Será 8 de xullo no Parque de Tafisa. Estamos encantados, obviamente, de que Jennifer López veña a Pontevedra e ademais estamos encantados tamén porque é o primeiro concerto en 5 anos que se celebra en toda Europa e vai ser en Pontevedra. Polo de momento, pouco máis se sabe deste evento de relevancia internacional. A organización aínda non fixo públicas cuestións como cal será a capacidade do recinto, cando se porán as entradas á venda ou cal será o seu prezo. O espectáculo, ademais, o concepto é tremendamente simple de explicar, emocionante, porque vai a vir co repertorio de grandes éxitos. É unha xira de grandes éxitos da súa carreira, directamente. Non unha presentación de disco, non unha presentación especial de algo, non, é de unha xira de grandes éxitos. Si que se explicou hoxe que a celebración do Festival Big Sound, tamén promovido por Playplan no Parque de Tafisa os días 11 e 12 de xullo, facilitou o desembarco de Jennifer López na cidade. O seu concerto aproveitará parte da montaxe. Hai moitas sinerxias, non só dentro da parte organizativa interna, sino de custos tamén para poder equilibrar e tratar de que bueno, saían as contas, que por a parte empresarial é fundamental tamén, de intentar que salgan as contas, e bueno, a convivencia dende un martes, o Big Sound comezará o venres e o sábado, pois é tempo dabondo para adaptar e facer as adaptacións no recinto, pero que van a combinar moi boa parte de infraestructura, montaxe e demais. Tampouco se desvelou cal é o custo de traer a artista do Bronx ata a cidade do Lérez. Así as cousas, Concello e promotora están convencidos de que o evento será multitudinario e pagará a pena. E darémola no seu momento, vale? En todo caso, teño que decir que bueno, vai a custar moito menos que a repercusión mediática e publicitaria que vai a ter este propio evento, non? Pontevedra ten demostrado sobradamente a capacidade de organizar eventos de todo tipo a nivel mundial, non? Somos conscientes de que é un reto organizativo, é un reto comunicativo, é un reto de xestión, pero Pontevedra sabemos que está, non temos ninguna dúbida, de que está plenamente preparada por a experiencia que xa ten histórica de acoller a milleiros de persoas. Tras o seu paso por Pontevedra, a intérprete de temas como Un de Flor, El Anillo ou Jenny from the Block actuará en Cádiz, en Málaga, en Barcelona e en Bilbao.